Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de xoves, día 16 do mes de abril. Hoxe lles imos a falar, pois, por exemplo, antes de falar de nada, o Concello de Cerceda está preparando para o día 12 de agosto, cando sexa ese eclipse total, unha quedada na zona de Rodís. Principalmente pode ser na Seixas o lugar elexido. Pero en canto temos máis documentación e máis detalles, informaremos delo. Deso, pero tamén, como non, da Feira das Nenas da Silva, porque xa quedan 2 días para a fin de semana da Feira das Nenas da Silva. Tamén falaremos da festa da terceira idade, a que xa se poden ir anotando, e da escola infantil, porque onte acababa o plazo para renovar plaza ou solicitar nova plaza da escola infantil. En total, calculan que non haberá este ano listaxe de espera debido á ampliación da guardería. E tamén hoxe na guardería houbo algo singular. Os nenos e nenas puderon ver ovos de galiñas de Mos. Contarémosllelo despois no informativo. Tamén falaremos da recollida de plástico agrícola que volverá a haber aquí en Cerceda. Falaremos da oficina de rexistro clave que hai no Concello de Cerceda para poder obter a identificación clave, e da proba os 11 das vías e da carreira de obstáculos Poseidon Reis que foi presentada no día de onte. Falaremos da limpeza de fincas para prevenir incendios, da ITV de Turismos e de unhas bolsas da Diputación para estudiar inglés en Irlanda. Nos deportes estamos a xoves, sabemos o calendario deportivo da fin de semana que imos a repasar e pecharemos co tempo, donde para mañán venres xa verá tempo anticiclónico con máis presencia do sol. Pasado mañán sábado e o domingo será a Feira das Nenas da Silva. Será o día 18, 19, sábado e domingo que ven. Vamos a saber do que é a programación da Feira das Nenas, que como todos os anos é moi completa. A apertura da feira xa será pasado mañán, sábado, ás 10 da mañán, donde haberá bombas de palenque e xa comenzará a sonar polas rúas da Silva a charanga Os Celtas. Durante todos os días da feira, é dicir, sábado e domingo, haberá unha carpa de exposición multisectorial, pero tamén haberá pulpeiras durante os 2 días. Non se perderá citas, esculturas de madeira con motosserra a cargo de Eugenio Linares. A partir das 11 da mañán do sábado e durante todo o día haberá degustación de freixós elaborados no propio campo da feira. A 1 da tarde ou inauguración oficial da feira, 1 da tarde inauguración oficial da feira por parte das autoridades encabezados polo alcalde de Cerceda, e a partir das 2 sesión vermú e despois paseos en carruaxes e incluso en poni para nenos. Tamén haberá un taller para a rapazada de pintacaras e globoflexia e unha exhibición de enduro sábado pola tarde, motocross e o torneo de xadrez. Ás 5 da tarde actuará a coral de Culleredo e ás 6 da tarde exhibición de ximnasia rítmica dos alumnos do Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. Na verbena do sábado, tomen nota, vai a estar a Orquesta Panorama e tamén estará o DJ Bermúdez con disco móvil Impacto. Eso o sábado, pero o domingo continuará a feira, haberá a feira cabalar durante todo o día con probas de todo tipo, exhibición, gincana, probas de andadura e despois pola tarde a entrega de premios. Tamén comenzará ás 10 da mañán do domingo a charanga Os Atrevidos, poñendo a ambiente de festa por toda a Silva, e ás 12 menos cuarto do domingo haberá unha ruada con folque ruada da Silva. A 1 da tarde do domingo degustación gratuita dos bolos preñados, ás 2 da tarde sesión vermú co grupo Tania Beiras e a partir das 6 será a presentación da parella da Feira das Nenas 2026, donde estarán Laura Añón e Fran Cañotas da Televisión de Galicia. A partir das 7 da tarde aí verbena con o grupo Tania Beiras e a Orquesta Nueva York. A medio da verbena, ás 10, haberá tirada de fogos de artificio. Todo organizado polo Concello en colaboración coa Comisión de Festas do Espírito Santo e da Diputación. Máis temas. Agora, desa Feira das Nenas, falamos da festa da terceira idade, tamén multitudinaria, e que este ano a festa da terceira idade vai a ser
o día 23 de maio, sábado 23 de maio. Dende onte xa se poden anotar para a Festa Social dos Maiores de Cerceda, que, como decíamos, será o 23 de maio na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro, ás 2 da tarde. As inscripcións poden facelas presencialmente na terceira planta do Concello, nas oficinas de Servicios Sociais ou por teléfono, no 981 68 60 68. Falamos tamén da renovación ou, en este caso, solicitude de nova plaza da Escola Infantil. Na xornada de onte remataba o plazo para poder solicitar plaza na Escola Infantil Os Pillabáns de Cerceda, e decirlles que a día de onte, no momento de pechar a plaza, ao redor de 50 ou máis de 50 nenos e nenas están ou solicitan praza para o vindeiro curso escolar. O que tamén indica, e que sabemos, é que posiblemente este ano non haxa listaxe de agarda. Se van a cubrir as plazas sin listaxe de agarda, motivado especialmente pola ampliación da escola infantil que se levou a cabo durante todo este ano e finais do ano pasado. Eso foi na escola infantil, eso foi en canto á anotación que xa, a solicitude que xa pechou onte, pero no día de hoxe tivemos oportunidade, no día de onte, mellor dito, tivemos oportunidade de ver algo especial na escola infantil. Comenzou a funcionar o programa A Galiña de Mos e os seus poliños, que conta co apoio da Diputación da Coruña, un dos responsables de Avimos, Francisco José Monasterio Solveira, presidente da Asociación de Avicultores de Raza Galiña de Mos, Avimos, xunto con Sandra López, tamén da Asociación e criadora en Láncara, en Lugo, estiveron da man da Diputación da Coruña na guardería de Cerceda para ensinar os nenos como se incuban os ovos para que nazan os poliños. Instalaron unha incubadora e en apenas 2 semanas poderán ver como se transforman en poliños de Mos. Por certo, o nome de Galiñas de Mos non ven do Concello Pontevedrés de Mos, sino dunha parroquia de Castro de Rei en Lugo, chamada San Xiao de Mos. Eso nos explicaron dende Avimos. Nos estivemos ali e tivemos oportunidade de falar con eles. Avimos e a Deputación da Coruña firmaron un convenio para que nos traíamos incubadoras aos coles e ovos de galiña de Mos. E sabedes o que vai pasar con estes ovos de galiña de Mos que estamos poñendo aquí? Van a nacer pitiños. Apetecemos que nazan pitiños aquí na escola infantil, non nos podemos apoiar. Mirades, coitades, se movemos os ovos dentro da incubadora poden romper. E se rompen os ovos non hai pitiños, vale? Sempre que os profes vos deixen vir aquí, podedes vir a velo. Pero o que non se pode nin tocar os botóns, nin apoiarse na mesa, porque se non poden romper, e se rompen... E vamos vir en 3 semanas a ver cantos pitiños naceron. Tedes que cuidalos moi ben, Vadenos cuidar moi ben. E é moi importante. Aquí na escola infantil hai nenos máis pequeniños que a vos. Hai outros nenos máis peques, sí, verdade. Pois vos máis grandes. Vale, pois como eres dos máis grandes, vas a ser dos encargados de explicarlles aos nenos máis pequeniños as normas de non levantar esta tapa, non tocar os botóns e non tocarlle a mesa. E depois hai unha cousa tamén moi importante, non? Que eso sí que é moi sencillo. Vosotros vedes os ovos que están, hai pitos que igual son un poquinho máis débiles. Entón, se vedes que hai un ovo que está aquí, por exemplo, que leva hoxe a cáscara picada e mañán sigue que a cáscara picada, abrirle un pouco para que... Ao cabo de 24 horas, se non el acabou de abrir, axudadeslle vos, porque é que está feble e que non dá... Leva a cáscara, máis a telilla que tamén se rompe a telilla. Nada máis que eso, porque moitas veces está moi débil, está picando, e non dá, e morre. Entonces, depois tamén... Iba a dicir, os 2 ou 3 apuntamentos de rigor, se hai un pito que morre e tal, sacadelo. Retirádelo. Tamén, cando nazan, se nacen bastantes, ata que nós volvamos, os pitiños non saen da incubadora. Entón, insistimos moito nesto porque suele haber o drama de que, aunque eu vos poño aquí os 7 pitiños, dende o día 4, o día 5 xa empeza a haber pitiños. Non lles pasa nada. Un pitiño pode estar hasta 3 días completos ao nacemento, evidentemente, sen comer e sen beber. Entón, é máis importante mantelos na incubadora e que se fortalezan para sacalos, que non apurarnos moito en sacalos, porque o que nos parece que temos que dar de comer e de beber non é tan urxente, non teñen duda. Entón, sacamos os nosos 7. Que se pode sacar antes? As cáscaras.
se nacen moitos, Están nacendo moitos, para que teñan espazo dentro, e xa está. Non pasa nada, porque chámanos moitas veces, abren e pechan o pico, é que están uns por encima dos... Non pasa nada. Ademais, deixalos dentro estimula o nacemento dos outros pitiños que poidan quedar nos ovos. Cambiamos totalmente de tema para falarlles da recollida de plástico agrícola, porque o martes 28 deste mes de abril se vai a facer unha recollida de plástico agrícola por parte do Concello de Cerceda nas explotacións agrícolas e gandeiras do Concello que o soliciten. Para solicitar o procedemento teñen que chamar o teléfono de Medio Ambiente, que é 881 046 776. Aí deben solicitar o servicio indicando a cantidade de recoller e o lugar do punto de recollida. Tamén o poden facer presencialmente, achegándose polas mañáns á terceira planta do Concello. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga, que ten grúa, e debe estar limpo, sin residuos e atado en fardo. Lembren que será a próxima recollida o martes 28 de abril, deben de solicitalo previamente. Agora falamos da oficina de rexistro clave que ten o Concello de Cerceda. Dende a Casa do Concello xa se emiten as credenciais digitais, como é o número clave, a clave PIN, para relacionarse electrónicamente coas administracións. A identificación ou a obtención da identificación clave permanente ou clave móvil se realiza de xeito presencial no Concello de Cerceda. Ali, no Concello de Cerceda, solicitando a acadar a identificación clave, un empregado público verificará a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil onde chega a mensaxe SMS de benvida ao sistema. Lembren que a identificación clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade, por exemplo, do certificado digital. Agora lles falamos da carreira aos 11 das vías, unha carreira solidaria que se celebra no Concello de Cerceda dende xa fai 4 anos e neste intre xa son máis de 200 persoas as anotadas. Os 11 das vías vai a ser o sábado 9 de maio. Sábado 9 de maio, en este caso no albergue da antigua estación de tren Cerceda Queixas. Está organizado polo Concello de Cerceda, coa que colabora a Federación Galega de Atletismo, o Clube Atlético A Silva e o albergue da estación. Se alguén quere inscribirse, aínda hai prazas, pode facelo na web www.carreirasgalegas.com. A carreira de 11 kilómetros consta de tramos de terra e de asfalto e percorrerá a Vía Verde, mentras que tamén haberá, a través da Vía Verde, unha andaina non competitiva de 5 km. Para a carreira haberá premios en metálico. Tamén hai categorías adaptadas ás diferentes edades para os máis xóvenes. As inscripcións se poden facer, como decíamos, en carreirasgalegas.com, tendo en conta que parte dos cartos da inscripción, que son 6 euros para a proba grande e 1 euro para a andaina, irán destinadas a ASANO, que é unha entidade sin ánimo de lucro que ofrece apoio integral a familias con menores diagnosticados de cancro. Na xornada de onte se presentaba a carreira de obstáculos Poseidón Reis, que vai a ser o sábado 16 de maio, e que a día de hoxe xa roza os 700 inscritos. A Poseidón Reis de Cerceda, que celebra a súa quinta edición, será o sábado 16 de maio, unha das grandes citas deportivas da primavera en Galicia e que xa ten casi que 700 anotados. Un novo éxito da OCR Cerceda que dirixe Álvaro Sánchez. A entidade organizadora, pois en este caso, informa de que comenzará todo ás 2 da tarde, a primeira tanda élite, e rematará sobre as 8 coa entrega dos premios. Todo terá lugar no Parque Acuático e as súas inmediacións e haberá categorías élite, starter, popular, parellas popular, é dicir, haberá categorías para todos aqueles que queiran aínda anotarse na web ccnorte.com. Na xornada de mañán teremos a oportunidade de falar con Álvaro Sánchez.
Agora ímonos a falarlles da limpeza de fincas para prevenir incendios. O Concello de Cerceda, nun bando, lembran que, segundo a Lei de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, as persoas titulares ou responsables de parcelas situadas nas faixas secundarias de xestión da biomasa deben realizar os traballos de limpeza antes do día 31 de maio. Deben manter unha finca limpa, unha franxa de 50 metros ao redor do solo urbano do núcleo rural ou urbanizable, tamén cerca das edificacións e vivendas illadas, de urbanizacións e de parques de instalación industriais ou depósitos de residuos. Nesa franxa non poden existir especies como eucalipto, piñeiro, acacia, mimosa, toxo ou feitas. Estas medidas son fundamentais para prevenir incendios forestais e protexer as persoas, as vivendas e o medio natural. Se teñen algunha dúbida, tamén poden dirixirse ao Departamento do Medio Ambiente, que en 881 04 67 76 ou achegándose polas mañáns á terceira planta da Casa do Concello, as súas oficinas. A ITV de Turismos vai a estar en Cerceda. A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Turismos se desplazará a Cerceda no vindeiro mes de maio. Os días 6, 7 e 8 de maio se pode pasar a ITV dos Turismos en Cerceda, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático no Acevedo. O horario é pola mañán e pola tarde, agás o último día que só será pola mañán. Se queren pedir cita, xa o poden facer, chamando por teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web sicitv.com no apartado de cita previa. Máis temas, a Diputación Coruñesa abre unha convocatoria de 60 bolsas para perfeccionar inglés durante un mes en Irlanda. Está dirixido aos alumnos de primeiro de bacharelato da provincia, especialmente pensada para facilitarlle o acceso a ese tipo de experiencias á mocidade dos concellos máis pequenos e ás familias con menos recursos económicos. O programa permitiralles ás persoas beneficiarias realizar unha estadía de 4 semanas en Irlanda durante os meses de xullo ou a agosto, cunha experiencia de inmersión lingüística completa que combina formación académica e convivencia internacional. As bolsas cubren o 100% dos custos do programa, é dicir, cubren as viaxes tanto en España como en Irlanda, cubren os gastos de manutención, é dicir, van a estar nunha residencia con pensión completa, así como tamén incluye as actividades. O plazo para solicitaras está aberto ata o próximo 23 deste mes de abril e deben de facelo a través da plataforma Subtel da Diputación. Se teñen algunha dúbida tamén poden achegarse ao Concello e dirixirse á Oficina de Servicios Sociais. Estamos a xoves, sabemos o calendario deportivo da fin de semana que repasamos. Comenzamos pola primeira categoría Galicia de fútbol, donde o Queixas recibe na casa o Bizoño. Queixas Bizoño. O partido é o domingo, ás 5 da tarde, no campo da Revolta. O Queixas a seguir puntuando, en este caso na casa contra o Bizoño, o domingo ás 5 da tarde. Na terceira categoría Galicia hai un Atlético Cercedense Coirós, o domingo ás 12 do mediodía no Roxo, hai un Rodís Atlético Sobrado o domingo ás 5 da tarde no campo das Tinajas e hai un Vilasantar San Martiño o venres, xa se vai a xogar mañán, venres día 17 ás 10 menos cuarto en Vilasantar. No fútbol femenino, o Atlético Cercedense xoga fora da casa, o líder. Resmón Atlético Cercedense, o partido é o domingo ás 11 da mañán en Trazo. Os xuveniles, con 3 vitorias consecutivas, xogan en Betanzos, Betanzos Atlético Cercedense Xuvenil. O partido é o sábado ás 4 da tarde no campo do Carregal. Os cadetes, en este caso, xa remataron a Liga como campeóns e como líderes, e os infantís xogan en Bisantoña. Bisantoña Atlético Cercedense o sábado ás 11:15 no campo das Brañas. Se dá a casualidade que en este caso se enfronta o Bisantoña, que vai terceiro, contra o Atlético Cercedense, que vai segundo e a poucos puntos na clasificación, polo que é un partido máis que importante. Os alevíns, o equipo A, xoga en Abarcala, 11 Caballeros, Atlético Cercedense Alevín A, o sábado ás 12 do mediodía, mentras que o equipo B xoga no Burgo. Burgo Atlético Cercedense B vai a xogar o sábado ás 12 do mediodía en Culleredo.
Os Benxamíns, o equipo A, xoga en Mera. Marino Atlético Cercedense Benxamín A, o sábado ás 12 do mediodía no campo da Marola, mentras que o equipo B xoga o domingo en Bisantoña. Bisantoña Atlético Cercedense Benxamín B o domingo ás 12 do mediodía no campo das Brañas. E os prebenxamíns xogan na Coruña, na Torre contra Orillamar. Orillamar Atlético Cercedense Prebenxamín. Xogan o sábado ás 11:30 da mañá no campo da Torre número 5. E no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, Sigrás San Martiño, o sábado ás 6 da tarde no campo dos Pinares. Cerceda Cambre, Cerceda de veteranos Cambre, o domingo ás 11 da mañá en Orellán, e na segunda B de veteranos hai un Larín Rodís, o sábado ás 6 da tarde no campo da Ponte dos Brozos en Arteixo. En canto tempo, mañán venres Galicia quedaremos baixo a influencia anticiclónica, con unha situación na que agardamos algunhas néboas no interior, pero que darán paso a ceus con nubes altas en xeral e con nubes baixas no norte da provincia de Lugo. En canto a nosa zona en Cerceda, teremos alternancia de nubes e claros, e a medida que transcurra a xornada cada vez haberá máis claros. As temperaturas mínimas continuarán sin cambios ou con lixeiros descensos, mentras que as máximas van a experimentar un ascenso moderado. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable pola mañán e quedarán de compoñente norte o resto da xornada. Pois co tempo rematamos, nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos, saúdos na radio, onde está Tomás Ramos, na televisión está Manuel Leirís, e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.